Audiodiccionario ilustrado polos alumnos de quinto de primaria. A min gústame esta palabra porque está extinguíndose e a miña avoa usa moito. Galego, a min góstame esta palabra porque lémbrame a cor azul, que góstame moito, e porque tamén lémbrame os paisaxes galegos, que tamén góstame moito. Anduriña, me gústame porque é un páxaro europeo e os seus ovos parecen ter sangre e un páxaro moi bonito. Xaguar, me gusta mucho porque me gustan los animales. Ledicia, porque me gusta o seu significado e porque é moi positiva. Outeiro, gústame moito porque recórdame a natureza. Xogar, me gusta porque nos podemos divertir moito. Sardiñas, gústame porque os podo comer. Sapoconcho, gústame porque encántame os animais e encántame o seu nome. Orballo, gústame porque pola mañá gústame ver a erva mollada. Troita, gústame moito esta palabra porque gustaríame nadar como ela. Raposa, gústame porque come carne como eu. Aperta, porque me gusta esa palabra porque son unha nena memosa. Agarimo, gústame esa palabra porque me encanta felicidade no mundo. Xoaniña, gústame esa palabra porque é o meu insecto favorito desde moi pequena. Arboreda, gústame esa palabra porque gústame o bosque. Anxoliñas, gústame esa palabra porque encántame cantar villancicos e facer felices aos que llas cantamos. Bolboreta, gústame porque é un animal moi bonito e me gusta como se din en galego. E meigar, gústame porque me gusta a maxia. Caixa, me gusta porque con ela me podo imaginar que un avión, un coche e moitas cousas máis. Felicidade, gústame porque cando miro a unha persona alegre dame esa sensación. Coruxa, gústame porque me gustaría ser un animal como el e voar por o mundo.